Dende hai 4 anos, a Obra Social La Caixa e o Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia están a desenrolar o programa didáctico Xornalismo na Escola La Caixa. Por primeira vez neste tempo, o proxecto chegou ao Instituto de Sanxenxo. O curso dividiuse en 2 obradoiros, ambos impartidos polo xornalista Alfonso González. O obxectivo é crear lectores críticos e que coñezan os medios de comunicación. Unha actividade que está moi solicitada polos centros, non? Porque son profesionais, son xornalistas en activo que están dando estes talleres. Ademais, están bastante actualizados, utilizan bastante material novedoso, un pouco para crear lectores máis críticos e entender un pouco o funcionamento dos medios de comunicación en España. Cada un dos talleres tivo 1 hora e media de duración. O primeiro foi teórico e o segundo práctico. Está destinado ao alumnado de terceiro e cuarto de ESO e primeiro de bacharelato. O curso fai fincapé na información nos novos medios de comunicación, especialmente en Internet. A ser máis críticos, o que comentaba antes, saber descubrir cando unha noticia é falsa de cando non, ou cando nos están intentando dicir unha media verdade. Tamén que eles como lectores, como consumidores de información, teñen moito poder, e tamén cando consumen determinados medios están deixando un rastro do que se vale en determinadas plataformas. Vamos, que o cambio que están sufrindo hoxe en día todas as sociedades, e sobre todo pola irrupción de Internet, fai que eles teñen que ser máis cuidadosos. Ata 150 alumnos gozaron e aprenderon con este obradoiro, dividido en pequenos grupos dun máximo de 30 para favorecer a interacción do alumnado co monitor e facelo máis interesante e operativo.